son Sara e vou vos falar do libro Esmeraldina Pequena Defunta, de Ledicia Costa. Esmeraldina é unha nena de 10 anos que vive no Salvaxe Oeste, no Hotel Fantastic, onde traballan seus pais e a súa avoa. Un día Esmeraldina empezou a sentirse enferma. O médico díxelle á familia que se trataba da febre escarlatina. E igual que lle pasou a maioría dos nenos desa época, unha vez que enfermaba xa foi inevitable a súa morte. O día da súa morte escribiu que xa era unha fantasma, xa que estivo presente no seu funeral e incluso na reportaxe fotográfica que lle fixeron xunto coa súa familia sen que ninguén notase a súa presencia. Os pais contrataron a un fotógrafo para facer esa reportaxe. Cando se deu conta de que se convirtiu nunha fantasma, tuvo que acostumarse. E ata se deu conta de que, en vez de gustarlle os doces como lle gustaban antes, gustaba a comida da basura. A autora deste libro, Ledicia Costas, naceu en Vigo no 1979 e asegura que foi o seu amor pola lectura o que a convertiu na escritora que é hoxendía. Foi varias veces premiada en certámenes autonómicos e nacionais polas súas obras de literatura juvenil. A súa primeira novela, publicada, foi Unha estrela no vento, edición Xerais ano 2000, libro que escribiu cando era unha adolescente e que actualmente vai pola 17ª edición. As súas novelas están marcadas cun tono de misterio e compóñense de historias de bruxas, fantasmas e mortos, as favoritas de Ledicia Costas. Neste xénero, a súa novela máis exitosa foi Escarlatina, cociñera defunta, traducida a máis de 5 idiomas, e pola que obtivo o Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil 2015. Queredes saber algo máis sobre Ledicia Costas? Pois visita todos os cementerios que pode. Ten centos de fotos en distintos lugares do mundo.